Bueno, boas tardes. No nome do Ateneo de Santiago douvos a benvida a este acto dos Premios da Crítica no que colaboramos coa Asociación Galega da Crítica dende o ano 2016. A asociación naceu no ano 2015, entregou os seus primeiros premios como asociación no ano 2016 e dende aquela estamos aquí colaborando o Ateneo de Santiago coa asociación. Houve un ano, no ano 2021, que non foi posible, non? Pero, bueno, o resto do tempo si permanecemos aquí dando un pouco de apoio. A ver, a mí gustame moito dicir obviedades, igual porque non sei dicir outra cousa, non? Pero só recordar para a xente que non está tan especializada no tema que estes premios galegos da crítica non son os premios da crítica galega, por decirlo así. É dicir, que son os premios que a Asociación Española son os premios da crítica española a obras en lingua galega. Vale? Porque moitas veces a xente que non está tan metida no tema lle escoito confundilos cos premios da crítica de Vigo. Entonces hai que facer esa diferenciación, porque ademais estes premios son anteriores aos da crítica de Vigo, non? Nacen no 1976, mentres que os outros son de 1978, e os outros non son só a literatura, non? E, bueno, por outro lado, a nós estamos encantados desta colaboración, porque, ademais, dentro do Ateneo intentamos, sempre que é posible, traballar con outras organizacións e manternos así, de alguna maneira, uns e outros, non? Antes, cando entraba, comentábanme que a ver se sería posible cambiar esta data, non? Porque parece que estamos xa moi metidos no verán, xa todo o mundo se está despedindo, e igual se pudera facer un poquinho antes, ou xa no outono, pero bueno, eso é cousa vosa, porque sabemos ben o traballo que vos costa facer coincidir as datas das persoas premiadas e das persoas que teñen que facer a laudatio. Bueno, pois o programa de hoxe é realmente moi completo, porque ademais me parece que aumentamos os premios, polo tanto, douvos a benvida e xa empezamos o acto. E antes de comezalo, gustaríanos, dende o Ateneo, felicitar a Dolores Vilavedra, porque por esa presidencia do Consello da Cultura Galega, porque ela é unha asidua colaboradora do Ateneo e os seus logros, a verdade é que nos alegan moito. Polo tanto, benvidas todas e todos e comezamos. Moitas gracias.
Boas tardes. Un placer estar aquí un ano máis. Moitas grazas ao Ateneo e ás socias e socios, que son o seu corazón, e moitas grazas a Pilar polos parabéns. Efectivamente, o meu compromiso co Ateneo como espazo cívico pois é fondo e espero que poida mantelo nos anos vindeiros. Hai un par de semanas, Marilar Aleixandre falaba nunha columna xornalística desas marxes nas que habita o teatro. De aí, dese ámbito periférico e polo mesmo pouco visible, chega o autor galardoado co Premio da Crítica Galega na modalidade narrativa, Fernando Castro Paredes. Aínda máis, Fernando ven das marxes. É un home cuxo hábitat natural é o do teatro escolar e amador. Aí é onde agroma e medra a súa creatividade, entendida como unha potencia indiscernible que ás veces calla en obras máis definidas e outras é pulo inspirador dun proceso de búsqueda o cal non é pouco. Fernando Castro Paredes naceu en Tapia de Casariego, de novo nas marxes, agora xeográficas e en certa maneira por partida dobre, pero habita e traballa como profesor de ensino secundario na Costa da Morte, moi implicado, como xa apuntei, no tecido asociativo teatral, aínda que varias das súas pezas serían merecentes de premios tan canónicos como Rafael Dieste, o Cunqueiro ou Vidal Bolaño. Como novelista, coñecino con Entomoloxía para misioneiros, obra coa que obtivo o Premio García Barros en 2023, e debo dicir que cando a lín fiquei abraiada. Levaba tempo, aqueles anos, si cadra, sin ler nada tan potente, tan diferente no fondo e na forma. E si cadra foi por iso, porque levaba tempo sin ler nada tan poderoso, que a novela me causou unha impresión tan fonda. Non se parecía a nada do que eu estaba a ler por aquel entón en galego. Só despois, cando empezaba a dixerir a lectura, decateime de que o seu autor era aquel Fernando Castro que eu coñecía como dramaturgo. Non vos deixedes enganar por un título que, digamos, é pouco alentador, Entomoloxía para misioneiros. Poñedes xa esta novela na lista de lecturas, nas vosas listas de lecturas para este verán, non vos defraudará. No ano 2025 tiven a honra de coordinar o premio que a Editorial Galaxia convocou polo seu 75 aniversario e de presidir un xurado que era un luxo, composto por Tensi Gesteira, Ramón Nicolás e Inma Otero Varela, voces críticas de contrastada competencia e independencia, e por Marcos Calveiro como secretario representando a editorial. Podedes imaginar que a decisión non foi tarefa sinxela. Porén, houve un texto que nos chamou poderosamente a atención a todos os membros do xurado. Era unha desas novelas que se che queda na cabeza como un mar de fondo, como un rum-rum. Creo que me perdín. Sí, unha desas novelas que te interpela constantemente porque se constitúe ante ti, lectora e crítica, ou lectora crítica, como dicía Inma antes, constitúese como un desafío. Era unha novela diferente. Nese intre, cando constatas que a novela non te abandona, empezan os porqués. Por que me interpela así? Por que é diferente? E cando chega o momento de poñer en común as valoracións de cada membro do xurado, descobres cun certo alivio que os teus compañeiros e compañeiras lles acontece algo semellante. Mais alá do gusto particular de cada quen, esa novela méteseche dentro. Unha vez aberta a plica, esa novela diferente resultou ser O lanzador de coitelos de Fernando Castro Paredes. E eu nese momento lembrei a súa Entomoloxía para misioneiros, o impacto que me causara e empecé a entender un pouco mellor esa diferenza, como se constituía e cal era o seu valor, ese valor que a fai merecente, que a fixo merecente meses despois deste recoñecemento, o da Asociación Galega da Crítica. Tentarei logo debullar brevemente os trazos singulares desa diferenza. O lanzador de coitelos é moitas cousas, pero sobre todo é unha novela sobre a arte do fracaso. Dous termos que de entrada poden semellar un chisco contraditorios, pero que xa non son tanto se entendemos arte consonte unha das acepcións que dá a RAC, creo que é a sexta, que di así:
conxunto de coñecementos e regras precisas para realizar ben determinadas actividades en que a dimensión práctica ten tanto ou máis importancia ca teórica. E se o pensamos ben, quen non fracasou algunha vez? Ou, indo aínda máis aló, de cantos pequenos fracasos non está constituída a nosa existencia, mesmo a nosa cotidianeidade. Pensen só por un instante cantos pequenos fracasos leva cada unha de nós hoxe no lombo. Fernando comentou en varias ocasións que a orixe desta novela está nunha inquedanza que el tiña de escribir unha historia sobre o mundo do circo. E de aí ven ese lanzador de coitelos que ten no seu fracaso a paradoxal cifra do seu triunfo. En calquera caso, esta dimensión do texto resultábanos tan evidente aos membros do xurado do Premio Galaxia que mesmo lle chegamos a suxerir ao seu autor que lle puxese ese título, A arte do fracaso, á hora de publicala. A resposta foi que non podía ser porque ese título xa estaba rexistrado. Xa ven que tamén na arte titular se pode fracasar. Con Sonte de Bandito, a novela constitúese como unha sorte de descensos infernos, intuición que se ve corroborada polas alusións a Dante e, sobre todo, pola compaña nese descenso dun Homero transmutado aquí nun poeta húngaro e cego. E dixen transmutado e non se sorprendan porque todos os personaxes do lanzador de coitelos, agás un, Sofí, teñen polo menos outra identidade, real ou finxida ou imaginada. A novela é así tamén un xogo de máscaras no que, cito textualmente o que di un dos personaxes, a máscara permite liberar o que o ego reprime. É tamén un xogo de espellos, no que asoman identidades múltiples e heterónimos que potencian a teatralidade dun texto no que ninguén é quen semella ser, ou non só, nin quen empezou sendo. Mais a novela inclúe tamén unha liña argumental que nos achega a Segunda Guerra Mundial. De novo, a violencia, o racismo, a injustiza, máis contemplados aquí dende unha perspectiva novidosa. Non vou dicir original, cando tanto se leva escrito sobre ese conflito, pero sí novidosa, algo certamente ben complicado. E esa perspectiva lévanos á reflexión sobre algo que a nosa sociedade aínda nos atreveu a abordar de xeito valente e franco. A relación entre vítimas e vitimarios e a natureza de cada unha destas categorías. Cando un dos personaxes afirma, cito, nunca fun vítima senón verdugo, pero no fondo que diferenza hai? Non existen separados. A novela está nos poñendo na tesitura de reflexionar sobre cales son os factores que levan a un ser humano a convertirse en verdugo. Como bo thriller, tamén, O lanzador de coitelos é unha historia non só de fracaso, de fracasos, sino tamén de vinganza e de supervivencia. E é tamén, e alguén pensará que sobre todo, unha novela sobre nós. Creo que podemos incluirnos todas as persoas que estamos aquí. Unha novela sobre lectores e lectoras, e sobre todo aquilo que amamos. Libros, librarías, persoas que escriben. Porque en O lanzador de coitelos a escritura e a lectura non son un tema ou un argumento, sino que se revelan como vectores existenciais que nos constitúen como individuos. Os personaxes escriben para sobrevivir porque entenden a vida, e cito textualmente as palabras dun deles, como unha novela gobernada por un deus tolo. E logo nós, lectores e lectoras, que somos? Pois apenas un reducido grupo de seres humanos que se esforzan en que o existir sexa algo máis que a loita cotiá contra ese deus tolo, que pelexan con teimosía no combate por escribir a súa, a nosa propia novela e que aprendemos de cote a arte do fracaso. Moitos parabéns, Fernando, moitas grazas. Moi boas tardes, moitísimas grazas a todos pola vosa presenza. Hoxe, 16 de xuño, para os meus veciños da aldea de Toba, en Cee,
é o día grande das festas, Marilar pode atestigualo. San Adrián de Toba, o santo patrón da nosa parroquia. De feito, esta noite, cando entro un anaco volva a casa, pois non sei que me vou atopar. Seguramente terei que ir a 10 por hora pola estrada que leva a miña casa, porque estará todo o mundo ali preparado para a verbena de medianoite. Esta noite temos a París de Noia, así que se vos animades, pois é o momento de escoitalos. Un día de festa, para min, por suposto, un día de festa moi especial porque teño a fortuna de estar aquí compartindo con todos vos este momento. Pero antes de que marchara a vivir a Cee e soubese da existencia de San Adrián de Toba, o 16 de xuño xa era para min un día de festa. O 16 de xuño, o Bloomsday, o día en que a cidade de Dublín, e, bueno, hoxe en día o mundo inteiro, homenaxea a James Joyce e rememora de maneira festiva a Odisea Cotiá do seu Ulises de Refugallo, Leopold Bloom, polas súas rúas. Unha festa para enfermos da literatura, como seguramente somos todos os que estamos aquí reunidos, con mellor ou peor pronóstico. E como vedes, vin vestido para a ocasión. Joyce non coñeceu a San Adrián, nin escoitou nunca a París de Noia. Viviu, iso sí, unha longa parte da súa vida en París, pero nunca que eu saiba visitou Noia. Tivo, iso sí que o sei, hai que dicilo, xa que estou rodeado de xente do gremio, seguramente, unha relación un tanto conflictiva cos críticos literarios. Non é que Joyce negase a validez da crítica, pero sí a de certos reduccionismos que el detectaba entre os críticos do seu tempo. El concibía o texto literario como un artefacto esencialmente formal. En ese sentido, rexeitaba calquera aproximación á literatura, é dicir, á súa literatura, feita desde outro criterio que non fosa da estrutura e a configuración lingüística. Non me faledes de política, decía. A min o único que me interesa é o estilo. E divertíalle a tendencia de algúns críticos a querer darlle un sentido a todo, un sentido unívoco, preciso, inamovible, que se manifestase en forma dunha verdade incuestionable, susceptible de ser gravada en pedra. Por iso lle gustaba tanto xogar con ese tipo de críticos, enchendo as súas obras con alusións, citas, símbolos reais ou aparentes, xogos lingüísticos, para suscitar neles un afán interpretativo que acabase por volvelos tolos. A propósito de Ulises, dixo nunha ocasión, puxen tantos enigmas e crebacabezas que os profesores estarán durante séculos discutindo o que quixen dicir. E respondía moitas veces ás preguntas que se lle facían de maneira evasiva ou irónica, desde a convicción de que a obra literaria debe conservar o seu misterio e ninguén, nin el mesmo como autor, nin o crítico literario, pode esgotala a partir dunha, chamémoslle así, interpretación autorizada. E outro escritor da súa mesma caste, amigo e colaborador por época, Samuel Beckett, dicía: se se puidese expresar o xeito das miñas novelas en nocións filosóficas, non tería motivo algún para escribilas. Tanto para Joyce como para Beckett, a explicación da obra literaria era algo no fondo absurdo e inútil. Por moito que os admire, eu non son nin Joyce nin Beckett. Creo que a lectura é un acto creativo e que o crítico é un lector especializado ao que merece a pena escoitar. O crítico construe significados a partir do que o escritor lle ofrece, pero sobre a base dunha experiencia lectora adestrada na reflexión e no coñecemento da tradición. O crítico abre portas, expande os textos. É moito o que un autor aprende de si mesmo cando lê unha crítica ben construída, ben fundamentada e iluminadora. Eu mesmo podo dar fe disto agora mesmo, co que acabo de escoitar. Por iso, sinto un orgullo especial polo feito de que a Asociación Española de Críticos Literarios decidira concederlle ao lanzador de Coitelos o seu premio de narrativa en lingua galega. Agradezo a todas as persoas responsables deste recoñecemento que agardo se converta en estímulo para seguir traballando e, como seguramente diría algún dos personaxes da novela, para seguir aprendendo a fracasar un pouquiño mellor en cada tentativa. Moitísimos parabéns, Lorena, polo teu premio. Xa che comentei, teño aí un exemplar que espero que me poidas asinar. É para min unha honra compartir este día hoxe contigo. Nada máis, dixeronme que tiña 5 minutos e creo que xa os consumín. Cando dentro dun anaco volva a casa, pois brindarei, supoño que hoxe habría que brindar con a Guinness ou algo parecido, non?
a saúde de James Joyce, a saúde de San Adrián da Toba, a saúde da Asociación Galega da Crítica, a saúde de todos vós mentres a París de Noia vomita polos altofalantes o último reggaetón que seguramente acabaría por reventarlle os oídos o bo de Leopold Bloom, que estaba moi satisfeito da fermosa e melodiosa voz da so querida Molly. Moitas grazas a todos pola vosa presenza e que teñades unha moi boa tarde. Aprender dores novas. O modo en que a violencia sobre os corpos dos animais, criaturas mínimas, pode mancarnos. Poñer en palabras aquilo para o que di o primeiro verso non hai palabras. Malia non haber palabras da marfallada das entrañas disolvidas no interior do casulo xorde o poema. Agradezo a Asociación Galega da Crítica o convite, a pesar de non ser crítica nin profesora de literatura, sou escritora, bióloga, e parabéns tamén, encántame coincidir con Fernando Castro, que xa, como dixo el, pois é veciño, eu son a que non son veciña 100%, de Toba, o cal fai a densidade de escritores nese pequeno lugar bastante alta. Nos procuramos fuxir de Santo Adrán, que creo que é o nome antigo, o día 16, por causa das bombas. Pero ele é moi afouto. O que sí, claro, e Santo Adrán coincide co Bloomsday. Efectivamente, eu non estou segura de se Joyce pasou por Noia, pero Stephen Dedalus sí que fixo un percorrido por Santiago con Vicente Risco, tiveron algunhas palabras sobre o Kiki Bar que podemos comentar despois. Ben, pois dicía que agradezo o convite para dialogar con este libro inflamável, para falar de xuvia e saliva desde as emocións, porque non son crítica, lembro. En 2012, con Fase de Trema, Lorena Souto turrou por min, por nós, o fondo do seu trema con Radián de Klaus, seguindo os camiños trazados en min até ser acollida polo abismo. Tiña esa angustia anoada aos dedos por lle doer no ventre os medos todos das outras. Un fío de loucura, unha bicharada enferma, ideas parasito que resorden, saindo do casulo,
a forza de cosernos e descosernos en exuvia e saliva. Os poemas nacen ao esculcar no propio interior, onde ten lugar a metamorfose, a aprendizaxe narrada da mai, Irene. Nacen de lembrar as violencias sobre os animais. O pequeno corte no punto medio das costas é contraintuitivo. Compre aprendermos, non se abre un animal polo ventre, agás o porco, aínda sendo ese o lugar que se buscou Mishima co coitelo. Lorena aprendeu unha da súa nai e eu aprendino do meu pai, o cirurxián. Mais que é a poesía senón contraintuitiva? Os poemas nacen dun floreal insaciável do eu, no doméstico e tamén no salvaxe, como quen ve arder unha foto familiar, que é un cruzamento entre doméstico e salvaxe. Ao comezar a lectura, eu dubidei de se sería o doméstico e o aventureiro, o doméstico e o bravo, mas cando unha poeta tan atenta á precisión como Lorena Souto escribe salvaxe, iso é o que quere dicir, con toda a brutalidade que lle é natural. O enterrar as mans na terra agroman raiceiras que unen o páramo co Sabiñao, onde María Sánchez, poeta e veterinaria, evoca a lembranza das mans da avoa esfolando a lebre, desangrando o año. A consecuencia de enterrar as mans na terra son palabras de saliva que só acoden envoltas en terra. Os poemas enuncian rituais da violencia diaria, a de non lle poñer nome aos animais que imos matar, que imos comer, tal vez para non atar lazos con eles. A consecuencia é deixarmos de adiviñar o nome detrás de cada asubío ou deixarmos de comer. Afirma a poeta: facemos cousas deliciosas co sangue. Entendemos que son os deliciosos poemas e as filloas de sangue, a morcilla, o sangue adozado con azucre para facernos esquecer a ferida. Entendemos que son os ritos, as cerimonias de abrir os corpos das criaturas mínimas, pois as cerimonias funcionan adozando a dor, o contacto doloroso, o aprender dores novas. Daquilo tampouco comín. Lorena di coleópteros, e eu, que nunha reencarnación anterior fun entomóloga, entomóloga como eses da entomoloxía para misioneiros de Fernando, eu que fun entomóloga non me atrevo a dicir coleópteros e digo escarabellos. Ela di exuvia, onde eu non me atrevo e digo casulo. Exuvia é unha palabra terrível. Significa cousa despoxada dun corpo, mas non incorpórea, non inmaterial, senón a casca do corpo. E Lorena sabe que os insectos holometábolos, pido desculpas, como os seus coleópteros, desfanse durante a metamorfose nunha mestura, nunha papa de células, fluidos, hormonas, e daquela, cito, desfágome e aprendo a falar outra vez, a medida que rompo, descoso, reformo aquí, porque xa son outra. Outra é quen xorde da exuvia, do casulo, deixando atrás mísera cousa sen corpo. Nos coleópteros, o que emerxe do casulo é o imago, o estadio imaxinal. O imago nomeouse así por ser a verdadeira imaxe do adulto, di o dicionario etimolóxico, logo de desposarse da súa máscara ou disfrace. As máscaras da poesía, do eu lírico, disfrazando ou tal vez revelando o eu biográfico, o estadio imaxinal, o de imaginación poética. O casulo técese con saliva, con cuspe mudado en seda ou en quitina, coa saliva, fío de cor líquida no que enmarañarnos, técense as palabras, as frases doutra lingua, e mesmo apréndese a ler os silencios. Apréndense dores novas, malia o que se di nun idioma estranxeiro non magoar tanto. E sí,
no lugar da incomprensión, o sangue nunca uniu tanto como a dor. Este un libro sobre paraísos, o Aaru, o paraíso que fica ao cruzar os campos de xuncos no Nilo, mais sobre todo o paraíso do Val, nun extraordinario poema que para min é o eixe pau de palleiro do libro. Cito: agarro a cunca do Val pola asa, dun verde brillante líquido envío todo gorxa abaixo. O Val contén o universo, polo que se había de medir todo desde que o habitamos. O paraíso da colcha púrpura do Uzal, que ampara todas as almas, aínda que non haberá palabras que te salven. Aprende e fai. Lorena descoñece, tampouco sabe a Asociación da Crítica, que na miña biografía Coleópteros foi o contrasinal que me abriu hai anos a cancela para facer realidade o soño de vivir en Galicia. Non encontrei palabras que fagan xustiza ao libro e daquela roubei para este texto as palabras da poeta. Moitas grazas. Ben, pois, grazas por virdes hoxe a acompañarnos. Estou profundamente agradecida á Asociación Galega da Crítica. Este é un premio que me emociona moito, porque, claro, ten unha longa traxectoria que, ademais, inclúe voces que forman parte da miña bagaxe sentimental e literaria. A elas, pois, únese hoxe tamén Fernando Castro, parabéns tamén. Agradecida a Marilar polas súas palabras, porque, ademais, non é crítica, pero a súa literatura tamén me alimentou. Este libro, supoño que deixa moi as claras a miña querencia polo saber das biólogas. Agradezolle moito esa conversa. Gustaríame comezar cunha cita da investigadora Alba Díaz Xeada, do seu ensaio Unha historia pequena da Galicia rural, que di: no rural galego da década dos 80 continúan a predominar as pequenas explotacións familiares, que forman unha rede inadecuada ás exixencias do mercado, máis preparada para enfrentar as secuelas das súas crises. Inadecuadas para o lucro, máis preparados para sustentar a vida. A partir da década dos 90, o eucalipto vai deixando de ser a árbore exótica da Casa Rica para pasar a colonizar terras que outrora foran prados. Prados que antes deran pan. Remato a cita. Levamos décadas cantando un mundo que desaparece. Escribín Coleópteros como un mapa de ritos e xestos dun organismo vivo, a cultura rural na que me criei. E insisto niso dun organismo vivo, porque aqueles textos xurdiron case como resposta contra a nostalgia que cantaba a desaparición do meu mundo. Un mundo que eu aínda sentía latexar, en constante tensión, entre o sacrificio e o goce, a violencia e os coidados, a abundancia e a necesidade. O coñecemento en cada xesto é o que non se verbaliza. Un mundo ambiguo, nunca idílico, pero palpitante, entre as miñas veciñas, no bulir de mans durante os traballos colectivos ou no ruido das empacadoras.
En Exuvia e Saliva, o eu poético sente xa como propio ese proceso no que se vai desartellando o tecido poboacional e tamén a rede de pequenas explotacións agrícolas e gandeiras que encapsularon unha forma de facer e de vivir. Non se trata dunha forma de vida mellor ou peor, pero estou convencida de que ese proceso de transformación que levamos décadas intentando dixerir literariamente supón un desgarramento social, porque non se posibilitou unha evolución sostible. E máis cedo ou máis tarde preséntasenos a cuestión: que facemos co territorio? E aquí cito uns versos do libro. Parasítanos esa angustia antiga que se vai instalando como unha dor allea herdada. Deixar que se perda o lugar. Trátase dunha cuestión política. Por iso quería comezar coa cita do ensaio de Alba Díaz Xeada. Lonxe da nostalgia, da idealización ou das responsabilidades individuais, a historia explica un proceso estrutural de desposesión, a ausencia de políticas respetuosas tanto co medio natural como coa poboación. Sinto que no libro resoa non só a miña voz, senón moitas voces xeracionais, de varias xeracións. E quero vos ler un texto que comeza cunha voz desas, que tamén para min é parte fundamental da miña bagaxe. Un poema que comeza coa cita de Olga Novo: cando xa non se está en idade de medrar, toda maduración require un desgarro de tendóns. E o poema di: contarémolo como se contan as lendas, sabendo que a narración require dun relato épico no que me debo forzar, porque as palabras só me acoden envoltas en terra. Falarei dos deseños sobre o corpo e os acenos, froito dunha dureza similar ás marcas nos cantís. Un golpe lento e rotundo desgarrando en épocas xeolóxicas completas o que semellaba ser tan compacto, rompendo en nós. Direi outra vez que non estamos libres de ter que volver e asumir todo aquilo que non aprendemos ben, os ritos, o tempo do alcouve, os cortes da talla, mentres engrosamos a estatística e sobrevivimos como seres híbridos que coñeceron animais mitolóxicos. Un desgarro de tendóns. Na transformación abandonamos a exuvia e con ela unha parte do que somos. Pero queda ao descuberto unha pel apenas estreada, vulnerable, que tamén pode ser lida en clave de potencialidade. Gustaríame que o libro tamén dese conta das nosas resistencias, como individuos e como pobo. Non o fai. Non o fai porque contén máis interrogantes que certezas. Para min a poesía funciona así, no cuestionamento e na tensión. Pero nel si estintila a esperanza, nese legado que é a pulsión da supervivencia e tamén en parte nas transmutacións que se formulan na parte que pecha o libro. Metamorfose que nos obriga a mirar con outros ollos, a coller a forma de outros corpos, a ser carriza, donicela, serpe, coleóptero. Facernos preguntas sobre quen somos, como estamos no mundo e como é a nosa relación con el. E pecho, profundamente agradecida, como pecha tamén o libro. A bella pel ábrese polo maxilar superior e rozaste co musgo húmido para soltarte da forma doutro corpo. Cantas vidas deixarías atrás para sobrevivir? Con canta forza se pode desexar unha pel de dragón que resista o propio incendio. Moitas grazas.
Boa tarde a todos e a todas. Todas poderíades ser ou estar tolas. Todas poderíamos ser ou estar tolas. Esa é a premisa da que parte Carmen Baliña no seu libro As tolas que non o eran. O espello no que nos vemos reflectidas está presente ao longo de toda esta obra co que decidimos inaugurar o primeiro premio de ensaio da Asociación Galega da Crítica. Carmen Baliña é licenciada en xornalismo, doutora en Historia Contemporánea, profesora na Universidade Europea Miguel de Cervantes e creadora e directora de Periféricas, Escola de Feminismos Alternativos. Xa dende que era ben nova, investigou e publicou textos arredor da memoria das persoas anónimas ou das que pouco se falaba. Dende os berros espantaron o gando, co que gañou en 2006 o Premio Xoán Carballere de Xornalismo do Concello de Bueu, pasando por elas, as emigrantes, mulleres da terra de Soneira na Suíza, parece que tratou un camiño en liña recta para reivindicar cada vez máis firme as voces das que nunca estiveron. As tolas que non o eran é levar esa reivindicación ao extremo, facer que as mulleres do manicomio de Conxo internadas entre os anos 1885 e 1936 falasen. Para iso tomou man dos arquivos dese psiquiátrico que a obsesionou, como lle acontecera tamén a fotógrafa Ana Turbao e como imagino que lle sucedeu tamén a Monse Fajardo, que tamén investigou en Rotas parte da historia que non nos contaron dese manicomio. O libro de Carmen comeza cunha cita de Concepción Arenal que di que para a sociedade o que importa non é que haxa tolos, é que non se vexan. Isto supón xa toda unha declaración de intencións, un resumo do que foron as vidas desas mulleres para a sociedade daquela época, vidas esnaquizadas e que non lles importaban a ninguén. Carmen escribe dende o arquivo do eu como práctica da resistencia. É capaz de fondear nas cartas, documentos médicos e nos papéis que compoñen os expedientes de mulleres que naqueles anos de guerra e pobreza sobreviviron entre paredes húmidas, frías e cheas de mugre do manicomio de Conxo. As súas vidas son recreadas pola autora neste libro que é, ou ao igual que acontece en obras de autoras como Lucía Berlín ou Joana Rus, unha forma de resistencia, xa como decía antes. Na voz de Carme, estas mulleres berran desexos nas cartas que mandan aos seus familiares sin que estes lle respondan, pero tamén denuncian as injustizas cometidas contra elas por seren pobres, por vivir en sucesos duros como violacións, abortos ou simplemente por desexar outras formas de habitar os seus corpos e as súas vidas. Formas moitas veces que expresaban liberdade. Este libro fala da tolemia, pero sobre todo tenta entender os porqués, tenta desestigmatizar a loucura e sacala desa percepción tan extendida que se asocia ao mal, para explicala nas súas circunstancias. Porque case nada se pode resumir nun titular, senón que o xornalismo e a historia ben exercidos nos levan a indagar nas causas, no contexto e nas consecuencias, que é o que fai Carme con tanta pericia. Nesa persecución da verdade e da explicación, este libro persigue humanizar a esas mulleres que pasaron as súas vidas en Conxo en momentos tan complexos. É dicir, non atopamos datos verquidos de forma descontextualizada, senón que a autora se esmera en encher os ocos de humanidade, en imaginar os anacos de vida que hai detrás das palabras das cartas delas, dos silencios, das datas de entrada e saída, cando era posible, de Conxo, deses anos pasados sin que nada acontecese aí. Hai moitísimas citas que se poderían destacar deste libro e que resoan. A min gustaríame destacar estas que leo a continuación. Nunha Galicia rural, como era de inicios do século XX, unha muller analfabeta, pobre, sen redes de apoio familiar, era o perfil maioritario dun manicomio. Como se tratan as ansias de liberdade? Porque a loucura, por suposto, tamén entende de clases. Na dor infinita do abandono, a imaginación pode ser o único refuxio, porque as mulleres libres eran a miúdo inmorais. Este libro, sobre todo, tamén conta como estas as mulleres eran internadas, na súa maioría, tamén por homes, maridos, irmáns, pais, mesmo veciños, sempre a vontade deles tamén nesa suposta loucura. A obra de Carmen sitúase nesa tendencia investigativa e literaria contemporánea que busca contar e sacar do esquecemento as historias das mulleres nos diversos eidos. A recuperación colectiva, pero sobre todo a individual, porque precisamos nomear o que nunca se nomeou, como a estas mulleres das que aquí se reconstrúen as súas historias, como a Esperanza, María, Lucía, Amelia, Genoveva, Juana, Rosario, Rosa e tantas mulleres de todo o territorio galego, que están aquí e outras tantas que non están. Esa recuperación tamén consiste en visibilizar que a sociedade daquela época era totalmente patriarcal, machista, androcéntrica e como proba a autora escolle letras de cancioneiros que inclúe ao comezo de cada capítulo e que tamén ilustran moi ben isto do que estamos falando.
É, pois, un libro emocionante, un ensaio cheo de humanidade, un exercicio de memoria individual e colectiva que consegue apelarnos moi de preto, que sintamos como próximo que se conta, que comprendamos a estas mulleres. Ao final, ela interpélanos cunha pregunta que non nos abandona. De verdade che parece unha tola? E a continuación contesta. O fío que divide a tolemia da cordura é frágil, como o sol de inverno en Compostela, miúdo como o orballo que caía cando moitas das mulleres deste libro cruzaron as portas do manicomio. Que és cando és unha tola? En que te convertes cando che din que o és sen selo? Eu pregunto vos a vos. De verdade vos parece unha tola? Moitas grazas. Bueno, para mí é un enorme orgullo este premio, sobre todo por recoller e por poder falar, como tamén fixo Tensi, e poñerlle nome a esas mulleres que foron pechadas en Conxo justamente para ser esquecidas. Cada vez que as nomeamos ou cada vez que dicimos os seus nomes, de algún xeito estámolas reparando. Bueno, para min tamén unha ledicia estar hoxe aquí, reencontréme aquí con Tensi despois dun ano sen vernos, tamén por ver a Arturo e a María, que sempre me acompañan dende Galaxia con moito agarimo, e por suposto os meus pais e o meu compañeiro Salimi, que tamén sempre están conmigo en todas estas batallas. Eu preparei algo moi breve. Eu estudiei xornalismo, co calo a brevidade sempre algo que nos ensinaron, pero tamén algo que quero ou que desesaría que estivese traspasado pola memoria, pola emoción e polo compromiso, porque penso que non se pode escribir nin vivir de outro xeito. Non sei se o conseguín ou non, pero vou vos ler o que pensei. Eu quixera descifrar o segredo daquela tola que me mira dende unha foto de carné esvaída, coa ferida sangrando dende o principio dos tempos. Preguntarlle a que saben a miseria e o electroshock. Como facer que che importe algo cando ti non importas a ninguén. Non fire tanto ás veces a vida que nos podería volver tolas a todas. Eu non quixera ter nado naquel tempo que tamén era o seu, no que acababas nun manicomio por alcohólica, por nai solteira, por díscola. Pero somos fillas de outro tempo no que traballamos 10 horas por día para pagar unha hipoteca por 40 anos, para desfrutar dun piso minúsculo de 40 metros cando xa non temos forzas para subir as escaleiras do cuarto sen ascensor. Eu quixera ter nado nun tempo antigo, de sembras e amenceres, no que o día se medía polo que duraba unha tormenta, un outono, unha verbena co trío los sureños. Un tempo no que a miña bisaboa abría as portas da casa e ofrecía sardiñas a quen tiña fame, no que sería de tolas non telo feito, aínda que ela mesma tivese o estómago baleiro. Mirar o mundo cos ollos expectantes cos que naceches cando foches encerrada nunha incubadora durante un mes, como fun eu, arrincando os cables de monitorización perante os ollos atónitos das enfermeiras, tan prematuramente desesoxa de saber que habería máis aló, porque a vida ten que ser algo máis que esa absurda caixa de cristal, non si? Eu quixera terme criado entre as ubres cálidas de vacas mansas, recostarme sobre os ventres de todas as cadelas que tiven e perdín, seguir camiñando sempre con a boa por campos de margaridas cara ao colexio. Eu quixera nacer nun mundo no que as nenas prematuras como a min, cando medren, sigan a arrincarse os cables de monitorización cada vez que alguén quere metelas nunha caixa de cristal. No que as nenas turdas seguen, xa maiores, a manchar o dorso das mans cando escriben liberdade, loita, loucura.
Porque se estar cordas significa asentir e seguir caladas, significa esquecer entre o balbordo da cidade, que somos as fillas daquelas bisaboas nosas que aldraxaron e berraron. Se estar cordas significa negar que Gaza é un xenocidio e reducir a vida a pagar facturas, entón pídoche que abras para min as portas do manicomio. E moitas gracias a todos. Pues moitísimas grazas. Bueno, aplaudimos a ti, antes de nada. Bueno, eu quería darvos as grazas realmente por este acto, porque é unha verdadeira maravilla, non? É unha maravilla facer un acto tan fermoso arredor da palabra que trae a tradición literaria, pero que trae moito máis que a tradición literaria, non? Como cando fala Lorena nos emociona a todas nós falando desa perda do lugar, por exemplo, non? E de como non nos queda outra que tamén estar atentos a Carmen e a ese risco, a ese estar sempre no filo da navalla e a piques de caer, non? Sobre todo as persoas como máis vulnerables. Entón, pareceme genial que se poida realizar este tipo de actos e que podamos seguir facéndoos ao longo do tempo, non? O Ateneo está encantado de poñer o espazo, de poñer a grabación, que, por favor, contade con que a grabación sempre a tedes a man. É dicir, que aparte de estar colgada na páxina do Ateneo, vai estar colgada en YouTube, polo tanto, podedes collela e poñela na vosa páxina tamén, non? E nada máis, desexar que estes premios continúen, que vos atrevades incluso con outros xéneros, non? E nada, e seguir todos traballando polo que temos que traballar, porque non desaparezcan nin os lugares, nin as linguas, nin as palabras. Moitísimas gracias.